O Concelleiro de Deportes de Porto do Son presentou esta mañá a primeira detención de talentos e gala do surf 2015, que se celebrará por primeira vez no Barbanza e terá lugar este sábado día 28 nas praias de Aguieira, Area Longa e As Furnas. Anunciar este fin de semana a Federación Galega de Surf fai un ato conmemorativo de unha gala anual en esta localidade, elige Porto do Son, porque Porto do Son está tendo ahora mismo, o que é respecto ao surf, un auge moi importante, e nos como Concello pois, estamos agradecidos de que elejan a nosa localidade para facer ese tipo de, de eventos. No? Quero contar en, gracias en primer lugar a Román Díaz, que é o presidente da Federación Galega de Surf, a Hipólito Mariño, que é o presidente da, do Club de Surf Alea Longa, a Luis Otero, que é o técnico de deportes, e como non é o, como concellal de deportes, pois estamos moi agradecidos, o que digo, que este sábado vai, vai a ter lugar aquí unha gala anual de, que organiza a Federación Galega de Surf en colaboración coa Area Longa Surf Club e con a nosa colaboración tamén do Concello, como non pode ser de outra maneira. Román Díez, o presidente da Federación, explicaba que se trata dunha das zonas con maior potencial para o surf. De verdade, moi contentos de, de, venir aquí, porque é unha das zonas de Galicia que máis máis potencial tiene para o surf e de hecho foi el área longa los que incidiu moito para, para que pudiéramos venir aquí Este fin de semana, lo que tenemos pensado hacer son dos actividades: una que es Detección de Jóvenes Talentos, que se trata en, bueno, en, en tomar nota de, de los chavales que tienen mejor futuro en Galicia para, para el surf y poder que, conjunto con entre ellos y los mejores técnicos que tenemos en Galicia, como es Jesús María Guerra y Eugenio Prados, que es un juez internacional de surf, puedan aprender un montón con estas actividades y este tipo de olas que son muy buenas. Y sei, después de desta detección de talentos vamos a empezar con la Gala del Surf, vamos a entregar los premios a los mejores surfistas gallegos de, del 2014, desde la categoría de los más pequeños sub12 hasta hasta open. Es una muy buena oportunidad porque van a estar aquí los mejores, vamos. O presidente do clube Area longa Hipólito Mariño de os agradecementos ao concello por permitir levar a cabo unha iniciativa como esta. Como presidente del área longa, eh, quero dicir que dar as gracias ao Concello por todo o apoio que nos está dando, por eh, ayudarnos a poder inculcar este tipo de actividades que son un pouco desconocidas para, para os chavales, darle a oportunidade de, de que aprendan e que se involucren con o medio ambiente e con este deporte, darle tamén as gracias a la Federación Gallega e a Román por contar con nosotros en todo momento e darnos a oportunidade de traer este tipo de actividades ao Concello. A tao de agora xa hai un total de 30 participantes e inscritos e o presidente da Federación comentou que finalmente rondará polos 50. O prazo de inscripción ainda está aberto, poderase facer na web da Federación. Os organizadores están moi pendentes das condicións do mar se o mal tempo non o permite aprazarase para o sábado da semana que ven. Mañá ás 12 da mañá confirmarase na web da Federación.